Día da Muller, e o 21 de marzo o Día da Poesía. Como neste curso no qual estamos a traballar no proxecto do mar, queremos dedicar uns poemas ás mulleres máis relacionadas co mar, as mulleres mariscadoras. Polo que queremos presentarvos a Ana Isabel, que ademais de ser a nosa nai, adícase ao marisqueo. Ela vai nos contar un montón de cousas sobre o seu traballo. Recibímola con un forte aplauso. Salió muy bien, ¿eh? Muy bien está. Sí. Yo creo que llega todo. A ver, buenos días. Esto es un tractor que tenemos para remover el terreno para después la siembra. Esta es la semilla que vamos a sembrar después de remover el terreno. Porque, bueno, explícales que claro, que o marisco sembrase. O marisco sembrase pequeniño, despois vai medrando. Tarda 2 anos en ser para recoller, que vaya para recoller. Aquí están as mariscadoras sembrando. Sembrando a ameixa pequeniña. Aquí, como vemos, está a ameixa pequeniña para enterrarse e se enterra. Outra vez sembrando. Aquí estamos recollendo xa que vala que ten medida. Tamén están recollendo unhas compañeiras. Este é outro tipo de recoller. Nós andamos ao sacho e este anda a ranica, que é un tipo cesto que ten uns dentes que vas enterrando pouquiño a pouco. Aquí estamos recollendo unha ameixa. Aquí están as compañeiras, unha está medindo, que temos unha medida para eso, e a outra está cavando. Aquí igual, estamos cavando para recoller a ameixa. Esta son eu, claro. Aquí estou cavando para despois a ameixa que saia recollela. Aquí estamos seleccionando o calibre da ameixa, porque vai en 3 medidas. Esta é unha máquina para eso, para separar as medidas. Aquí, como vemos, temos 3 medidas e vamos botando e van caendo, as que non van caendo para baixo. E depois van separando nunhas caixas que temos abaixo. Vedes, esta é a medida máis grande. E despois temos esta que é a do medio e depois hai outra que é a medida máis pequeniña. Este é berberecho. Estas son as pesas onde baixan os distintos calibres e xa ten a pesa incorporada. Agora imos che facer unha entrevista para que ti nos poidas resolver algunhas dúbidas. Mariscadoras pescadas peixes. No, solamente collemos a ameixa. Alguna vez has visto alguna serea? No, sereas non, golfiños sí. Golfiños teño visto, sí. Canto tempo levas nesta profesión? 10 anos. 10 anos máis os que tiña xa de... Que é o furtivismo? Que é o furtivismo? A ver, vamos ensinar unha cousa. A ver, é unha persoa que vai de noite coller a ameixa e que non ten isto. Eu teño que ter isto para ir coller a ameixa. Daquela esa persoa vendio por fora nas casas da xente é ilegal. Ten que ter este carnet. Quen sabe deste María Baixa? Pregunta.
A ver, como explico? Afectas a luna, a lúa, e en Puentedeume sábese ben porque os barcos, cando o que ten o pico o barco, cando mira hacia o puente de ferro, sábese que baixa a marea, e cando sube, gírase para arriba. Así sábese cando baixa a marea. Que tipo de marisco colledes na ría? Que tipo de marisco collemos? Collemos berberecho, collemos a ameixa babosa, a ameixa fina e a ameixa japónica. Pasades moito frío dentro de auga en inverno? Pasamos moito frío no inverno, sí. Sí. E no verán calor, claro. Cantos kilos de marisco podedes coller nunha semana? Nunha semana 100 kilos. Son 6 de babosa, 2 de fina, 3 de japónica e 10 de berberecho. Por persoa. Bueno, xa son 101, sí, por persoa. É o tope que temos, non podemos pasarnos de aí. Pódenos decir que son as nasas? A ver, explicación. As nasas son unhas caixas cubertas cunha rede e no interior leva outro tipo de rede para que cando entren o pulpo, o chipiroso ou, bueno, que entre, non te ha salido, quedan atrapados. Cando se fai a siembra? A época da sembra é no mes de maio. Maio, junio, máis ou menos. Cantas horas botades mariscando, máis ou menos? Mais ou menos sobre 5, 6, 6 e media, 7, según o que aguanta a marea, o que dure. A que hora empezades a mariscar e a que hora rematades? Hai veces que ás 7 da mañá, outras veces ás 8 e media, ás 10, según. E cada veces máis tarde, claro. Cal é o parello máis importante para mariscar? O sacho. Claro que vos es esto. Sí. Eso é malo, bueno, o rastrillo. O rastrillo para coller o berberecho tamén. A canto está o quilo de ameixas? A ver, a ameixa babosa está a 12. A ameixa fina está a 18. A japónica está a 6 e o berberecho tamén está a 6. Cal é a diferencia entre mariscadores e percebeiros? Bueno, as mariscadoras dedícanse a recoller a ameixa na máis e os percebeiros só perceben na máis. Que tipo de ameixas colledes? Collemos de todas. Da ameixa babosa, fina, berberecho e japónica.